Morte en Radio Nordés Cadena SER. E falamos agora desa posibilidade de que a Costa da Morte conte finalmente con esa base de vixiancia aduanera. Así lo trasladaban os responsables da base de Muros, os representantes sindicais, os representantes dos traballadores, a posibilidade do traslado desa base de Muros para a Costa da Morte, o mesmo poñer un aquí na Costa da Morte e manter a de Muros, que é unha das posibilidades que propoñían, non, os representantes dos traballadores. Bueno, unha iniciativa na que estivo traballando, leva traballando tempo o deputado Óscar Insua. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, bo día. Que tal? De momento non se pode dar por seguro, non? Que se vai a establecer aquí esa base. Pois non, a ver, en principio, dentro de BNG pensamos que é unha gran noticia, unha boa noticia, non un gran paso, é dicir, para seguir avanzando na loita contra o narcotráfico, non, e contra esa gran lacra que é a droga, pero tamén penso que a noticia que collera tamén un pouco con cautela, non, porque non é o primeiro intento, nin a primeira vez, que existe esta posibilidade de ter unha nova base na Costa da Morte. Aí atrás falábase de Camariñas, fai anos falábase tamén de Corcubión e de Muros, entre Muros e Brens. Entón, eu creo que hai que collera con cautela, pero desde logo eu penso que é unha boa noticia se finalmente conseguimos esa gran base na ría de Corcubión, non? Porque parece que teríamos unha gran plantilla, tanto para mar como para terra. Xa digo, desde o BNG desde que son deputado, levamos traballando, fomos os primeiros, somos os únicos que estamos traballando para ter esta base na Costa da Morte, non? Un punto a favor é precisamente as instalacións da Axencia Tributaria que hai en CEB. Pois sí, non, porque sempre tiveron así problemas de ubicar as plantillas e, en Muros sempre houve protesta dos traballadores para poder ter, vestuarios e eu creo que, e oficinas, non? Entón, hai un edificio que está prácticamente baleiro, é da propia Axencia Tributaria e teñen ali oficinas para poder albergar o que sería a patrulla terrestre, non? Porque e en principio na ría de Corcubión creo que hai sitio de abondo para poder albergar un barco máis potente, que parece ser que tamén é a intención que teñen, non? En Muros, como sabemos, o barco que tiñan, ao final quedou, tinha problemas con amianto, a súa construción, todo eliminado, estaban sin barco, puxeron un barquiño pequeniño unha lancha para 4 tripulantes nos últimos tempos, pero eso é unha lancha que tamén é insuficiente para facer as labores de vixianza, non? Parece ser, é dicir, o que se fala é que a intención é traer un barco moito máis grande, destes que teñen no Servicio de Vigilancia Aduaneira de casi 30 metros, non? Como o Halcón de Vigo, e que alberga xa unha tripulación de entre 10 e 12 persoas, e desde logo, que está preparado para ir a grandes velocidades en alta mar e con mal tempo. Esa é a intención, pero xa digo, temos que collera con cautela, porque non é a primeira vez. De todas maneiras, no bloque, estamos contentos, porque ao final, cala eso de que o que chora, mama algo, non? Entón, levamos tempo traballando nesta iniciativa. No último congreso que houve na luta contra o narcotráfico en Estrada, que estiven eu ali, volvín a recalcar, estiven tamén falando no seu día con todos os cargos públicos que estaban tamén no Congreso, e todos coincidíamos en que na Costa da Morte precisábamos unha nova base, non? Debido precisamente os últimos acontecementos, e cada vez temos máis descargas de droga, de narcos submarinos, etc. Entonces eu creo que desde o punto de vista da seguridade é unha boa nova, e tamén desde o punto de vista da saúde pública, non? Porque ao final temos que lembrar que isto a droga é unha lacra, non? E para a sociedade, sobre todo para a mocidade, e o negocio tamén para que se aproveitan, é dicir, dese sufrimento, non? É dicir, da pobre xente que sufre este problema da droga. Entón, xa digo, desde o bloque, estamos contentos. Ao final vemos que ese traballo que le vamos facendo no Parlamento Galego e no Congreso dos Diputados, que vai dando os seus froitos, pero eso sí, tamén esa cautela, non? Esa cautela porque
bueno, eu hasta que o vexa realmente pois non nos podemos alegrar de todo, non, por así decirlo. Bueno, pues veremos. De momento parece que se vai avanzando e veremos se finalmente se fai realidade esa base de salvamento marítimo aquí na Costa da Morte. Óscar Insa, deputado do Venega Graciñas, un saúdo. Nada, un saúdo, ata logo.